O Noia Jazz é xa un dos festivais habituais na programación do verán da Concellería de Cultura. Este ano tampouco podía faltar. O festival desenvolverase do 11 ao 13 de agosto e os concertos terán lugar ás 9:30 da noite na Praza da Constitución. Para nós é un orgullo que despois da que pasamos e que mantivamos o festival, poder estar aquí 13 anos despois intentando mellorar este festival, pois eu creo que é un éxito de todos e sobre todo un éxito da música. O festival xa recoñecido a nivel galego e sempre intentamos traer as máximas figuras do jazz galego e combinado a veces con algún artista nacional ou internacional pois que nos poña máis se cabe no mapa do mundo do jazz. Un ano máis dirixindo o festival estará o músico local Quim García, verdadeiro alma mater do Noia Jazz. El foi o encargado de escoller os artistas convidados deste ano, cunha mestura de artistas galegos e outros chegados de fora, que lle darán un carácter máis internacional. Destaca a presenza do artista Antonio Lizana. O último día, que é o día estrella, que é o sábado, pois traemos a Antonio Lizana, que é un... Bueno, pois podemos decir que colle o relevo de Jorge Pardo no jazz flamenco, ou no flamenco jazz, que chamadolle como que irades. En esta ocasión estará acompañada, tenemos a suerte de poder acompañalo Jacobo de Miguel, Noli Torres e eu, facendo unha homenaxe a Chicorea, con temas de Chicorea e algunha estrela de temas propios no estilo máis riguroso do jazz flamenco. Unha das novidades deste ano será unha masterclass de improvisación a cargo do músico Baldo Martínez, un dos artistas de jazz máis recoñecidos a nivel nacional. Terá lugar o venres ás 12 da mañá no Coliseo Noela, e para poder asistir si compre facer reserva, que poderá realizarse a través do propio Departamento de Cultura.